Sí, comida, a comida. Sabe o que me refiro, non? Sí, claro, a comida. Pois entón, non sei de que se extraña. Ui, que lindo. Entonces, perdón. Pois vamos a empezar. Pero como comida? Sí, comida, a comida. Sabe o que me refiro, non? Sí, claro, a comida. Pois entón, non sei de que se extraña. O sea, que a vostede isto parecelle normal. Por suposto, claro que me parece normal. É que eu como todos os días, sabe? Xa, pero é que unha cousa é comer e outra moi distinta pedirme a comida. Pero isto non é un restaurante. Pois xa me contará. Comer é algo ambiguo. Se vostede fala de comer, non é que sexa o tema adecuado, pero mire, podería tolerarlo. Agora ben, vostede dixo a comida. E a comida é unha institución obsoleta, caduca. Se quere vostede comida, vai a vostede ao museo. Aquí, os alimentos presíntense, inhálanse, sublimanse, transfigúranse nunha sinfonía de sabores. Ou seja, non hai cocido. Os sobes, pero deconstruído. Deconstruído? E iso que quere dicir? En puré? En aroma. Os sobes servimos aroma de cocido. Xa. Mire, eu non sei de onde sai vostede, pero este é un restaurante contemporáneo. Aquí cociñanse aromas, texturas, esencias culinarias e non realismo gastronómico. Ou sí, pero en pequenas dosis. Cociña homeopática que terá escoitado nomear alguna vez. Que oídas? Transformamos o colesterol en outros velenos, en principios activos que sacian o apetito, pero sen aporte de lípidos. Xa, que quere que lle diga? Pero que eu preferiría un cocido. Por favor. Xa sei que lle pode parecer antigo, pero é que non sabe vostede como preparaba a miña avó o cocido. Contundente, seguro. Pois sí, señor, contundente. E iso imprime carácter, sabe? Vamos, que prueba vostede o cocido da miña avó e deixa de ver todas esas caralladas do contemporáneo. Non lle digo que non. Pero de saúde, como anda a súa avó de saúde? De saúde? Sí, como está a súa avó? Morta, como quere que este? Ve, polo cocido, seguro. A ver. Como que polo cocido? Será polos anos que tiña? Que se vivira para máis que ben, cumpriría 120. Iso pode xurado. Ese non dígame. Coñece vostede alguén que fose capaz de vivir máis de un século comendo cocido? A ver, e coñece vostede alguén que poidera vivir máis dun século inhalando garbanzos? Porque estamos empezando. Deixe que acabe o século XXI e repítame a pregunta. Verá a cantidad de centoxenarios inhalando cocido que poderei presentar. Pero para aquela, a mí xa me vai dar igual o que vostede me pusera hoxe de comer. Así que, dígame que ten de menú, porque se seguirá dicindo a palabra menú, ou non? Pode valer. Porque non todos serán mansares aromáticos, ou si? Tamén temos un menú para maiores. Moi cuidado, pero convencional. Pois ese, o do avó. Xa sabe, para cando traen ao avó. Pois ese, o do avó. É unha carta de entremeses variados. Entremeses? Non me protestará por iso tamén, que os entremeses xa se facían no século XVII. Pero é que o nacín despois. Xa, pero terá ido falar dos entremeses, ou non? Incluso fixen algunha vez no colexio. Pois entón, xa sabe o que me refiro. Pase a sala e que aproveite. Cocido. Quería un cocido. E mire que o pan ben claro, entremeses variados. Calquera diría que non sabe eso. Hai que xente ben rara polo mundo. En fin, paciencia.